podemos ir botando xeo, máis ou menos 3-4 pedriñas de xeo, sempre axuda, sobre todo a que lle dé frío e como é auga, a que licúe un pouquiño mellor. Antes de nada, o cóctel de hoxe, o preparado de hoxe, chámase Fonsequerito, vale? Entonces empezamos co xeo, vas a engadir un mango, unha manga enteira madura, vale? Ademais, madura, lógicamente, como toda a froita, pero a manga, quizás, cando é ben madura e cando extrae todo o sabor, sí, senón no? É un punto ácida, incluso, uh-huh. Non? Ben, botamos lle nata, eu penso toda? Que... Non, a mitade da que a temos metade aquí. A mitade da nata. Aí, máis ou menos. Eu sempre cando fago este preparado utilizo nata para cociñar porque ten moita menos contido graso que a outra e aparte o que fai é que non vai montar. Se nos utilizamos claro. unha nata con moito contenido graso, o que nos vai a resultar é unha crema casi montada. Nos o que queremos é que se xa de beber, lógicamente. Claro, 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 efectivamente. A nosa culleriña de canela. A cantidade que che resulta desa culler. Aí, perfecto. Aí. Muy ben. Ralladura de limón. Ralladura. Vamos a utilizarla toda. É a ralladura de medio limón aproximadamente. Muy ben. Esto ten un se cheira, aroma, ¿verdad? Pues xa verás o triturado. Uy, qué rico. Azúcar, dúas sí, culleres. Dúas culleres. Esta como é pequeniña poderlle botar tres que non somos dulzos. Sí, e os nenos tamén. Venga, pues aí perfecto. Poderla poñer a traballar xa. Muy ben, esta vez sí que llevo coñe la tapa de arriba. Apretándolle ben, perfecto. Xa debo sobre todo a canela que lle dá ese toque de cor e ese graniño así marroncino que lle queda moi ben. Mira, igual que se decía antes, como ten xeo e o mango ten que quedar ben licuado, podes lle dar sin medo. Ah, vale, eu encantada aquí. O tema moitas veces, ahora creo que si xa podemos ahora parar, está. Moitas veces cando nos mandan engadir xeo en alguna destas, fixastevos que ainda fai o ruido o xeo. Moitas veces mándanos engadir o xeo porque, lógicamente, a fricción xera calor. Non, entonces, se nós non lle engadimos nada de xeo, pode incluso resultar que queda templado incluso. Entonces, sempre, axudarlle con ese pouquinho de xeo, vale, fai que, se lle tocas o vaso, está fresquinho, vale? Sí, sí. Ahora sí que tomo. Estou aprendendo un monte de cousas hoxe aquí. Bueno, que maravilla. Estamos, que desde xa escollín aí unhas pañiñas ben de con colorido e tal. Ademais, mira que casualidade, Mira, que vai unha rosa, de xeo, que lle gusta moito a nena, e verde, a cor favorita de André. Din no clavo logo, sí? Leches no clavo. Perfecto. Baixas mesas pañiñas baixo para que non se nos escape. Sí. Eso. A contiña xusta. Que boa pinta, eh? Pois pues aquí temos o noso combinado de hoxe. Moi ben. Vámoslo deixar aquí un segundiño, rematamos o prato, como a todos os días, e despois probámoslo, de acordo? Eso espero, claro que sí. Aquí temos a Dani atarefado facendo esas boliñas de melón para facer a decoración. Bueno, meloada express, vamos a preparar hoxe. Xa vedes, eu teño aquí o vaso americano, voulle botar tres xeos, xa comentamos, por un lado para que enfríe o trago e para outro lado para que melonada. Se algo... Sí. Delante dun cómico, o sea, me estoy reprimiendo aquí para non ter ningún comentario. Tú non te cortes. Por la posibilidad del horario infantil, estar ¿sabes? Na túa casa. Home, eso tamén é certo, non? Hasta que punto picante. Bueno, eu teño aquí medio melón aproximadamente, vale? Uh-huh. Entonces, ímolo empezar a triturar. O que se queres, o que podemos ir facendo é preparando unha decoración. Simplemente unha palliña con unha propia boliña de melón. Se vos fixades, xa metemos un con un par de xeos en cada un dos vasos. Entonces, isto simplemente... Vamos a deixar deste xeito. E ao final de todo, colocamos yo no cóctel. Pechamos e traballamos. Esperamos un pouquinho, sempre lle costa un pouco arrancar. O sea, que traces cócteles sin alcohol. Sí. Eres el alma de las fiestas, eres el tío que todo el mundo quiere tener sí. en su botellón. Sí, unha petaca no bolsillo de atrás, ¿no? Nah, está bien, hombre. Yo he pensado, un tío que sabe cocinar tiene que ligar mogollón, pero ahora que sé que haces cócteles sin alcohol, sé que eres normal. Ya como listón bajó, ¿no? Aí estamos xa conseguindo a nosa cremiña. E entonces o que llevo a engadir ahora son, como esta culleriña é pequena, son 4 culleres destas, o sea, 2 culleres de azúcar. Sí.
unhas folliñas de menta. É importante que use de menta fresca, vale? Vai dar un cheiro característico final. Xa vos fixades como enseguida empeza a licuarse e lle dá ese toque verde. Aquí te pone en general ver rollo verde con las cosas. El queso... Tanto no queixo, no coxo, non. Pois tiña pensado rematar o plato con herbiña, pero igual é moito verde de Dios. Bueno, máis que nada, cando vexades que digamos, o graniño de menta xa é fino, como é este caso, xa o temos listo, de acordo? Entón xa podemoslo servir. E ya... Ten un cheiro maravilloso. É increíble, prácticamente para un litro de líquido, 3-4 folliñas de menta o recendo que lle dá. Perfecto, con un Ferrero Rocher. Vamos a colocar a pallinha. Muy pijo el plato, ¿eh? Bueno, un poco chic, ¿no? Sí. Ven, vamos a dejar aquí. Yo sé que las tuas ganas de probarlo son inminentes, pero lo que vamos a hacer es rematar o noso pratiño y aproveitamos para despedir co cóctel, ¿de acuerdo? De acuerdo. O kiwi para dentro son esto vamos a chamar pues batido de kiwi o refresco de kiwi, vale. O que está metendo ela son 4 kiwis enteiros, vale, e 2 plátanos. E todo isto aporta vitaminas, sí, etcétera, sí, ¿no? Riquísimo en vitaminas este batido. Isto é para empezar o día con moitísima enerxía. Máis cousiñas, un vaso de auga, aquel cachariño que tes aí, eso é. Enteiro, todo. Un vaso de auga e medio de zume de limón, que tamén o temos aí, tamén o vas integrar, de acordo? Se me disculpa, vou coller unha cuchariña e varlle botar, porque esta cuchara que temos aquí é pequeniña, varlle botar 2 culleres de azucre, de acordo? Así un poquinho máis, así está. Aí estamos, bueno, do teu proxecto non falamos nada, sabes xa, si é neno, si é nena, terlle nome. É un neno. É un neno. É ano de neno. O nome é un secreto. Bueno, é un segredo aí. Xa nos enteraremos, sí, logo. Bueno, xa ves, o que conseguimos aquí é unha pulpa de froita que alixeramos con esa agua e con zume de limón. Que o zume de limón, aparte de darlle sabor, o que é un gran antioxidante, e vai facer que non perda nada de cor o noso batido. Entonces, o único que lle resta a este batido, xa ves que ahora o que teríamos é unha pulpa de froita, non? O que lle resta é botarlle soda, unha bebida carbonatada. Soda. Utilizamos soda porque non ten azucre, non? Se non temos, pois podemos utilizar gaseosa, non? Pero a soda aporta o carbónico, digamos, pero non lle dá... Non lle dá máis doce. Wow. Fíjate como actúa a botarlle. Sí. Máis ou menos para esta proporción que fixemos é a botella de soda enteira, de acordo? Entonces, vamos a botar xa nos vasos. Vamos a remexer un pouquiño para que se integre un pouquiño todo. Bueno, a soda moi digestiva, non? Exacto. Focal. Aí o temos perfecto. E vamos aos vasiños. Vaya pintaza, ¿eh? Hoy tengo una pinta. Ahora, bueno. Ahí lo tengo. Estaría todo embarazo tomando así batidos. Yo sé que es difícil dejarlo ahí un ratiño, pero primero vamos a rematar a la receta y aprovechámoslo después... para la despedida. Vale, quedadito. Muy bien. Hey, amigos, o trago de hoxe, Mint Cooler, de acordo? Mint Cooler, yeah. Take it easy, yeah. Free your mind, cool yourself. 3 pedras de xeo en cada unha das copas e vamos a facer en vaso misturador. Ok. Isto é reconstituinte. Isto é tónico tonificante, reconfortante. Tónico facial, tónico interno. Ben, hasta aí aproximadamente, pois eso, un pouquiño máis da metade do vaso mesturador. Tiramos un pouquiño os xeos e imos xa coas proporcións. Temos zume de limón, zume de ananás e xarope de menta. Vale. Entón, a proporción son 2 centilitros de zume de limón. Ben. 2 centilitros de xarope de menta. E 6 do zume de ananás, de acordo? Temos aquí o que é a auga carbonatada, pero esa engádeselle directamente na copa. De acordo? Primeiro rematamos o trago. E
por que da agua carbonatada? Normalmente moitos destos tragos en alcohol remátanse con algo de burbulla, por decirlo de alguma maneira. Pode ser soda, ginger ale, agua con gas, simplemente, sí. Vale, para engadirlle un pouquiño dese carbónico. Ok. Vamos por aquí. Imos servindo. Y esto a calquera hora, vamos, entra fantástico, ¿no? Esto entra, o que te dices, a calquera hora do día. Y ahora, pues rematamos con un poquillo de hash. Hash natural. Ahí está. Ahí estamos. La palliña, a quien apeteza, ¿no? Eso no es necesario, tampoco. Tú ya probabas de boa gana, ¿no? Ah, ya probaba, pues sí. Vamos a dejarlo un segundinho. No, no se puede probar. Dos minutillos, vale, rematamos o noso prato y voltamos con cóctel. Ben, o noso batido de hoxe é un batido de aguacate. Sabedes que eu estou aquí paradiño. Falo todo o meu compinche. Santi, botamos entonces un aguacate ben maduriño. Temos aquí dos iogures de soya. Ajá. Para dentro. Vai, todo. Utilizamos neste caso o iogur de soya porque, bueno, estes batidos son utilizados en dietas e este tipo de cousas. Entonces, pois mira, o máis vegetal e o máis natural posible. Entonces, ahora vamos a botarlle primeiro o zume de laranja. Sempre que utilicemos aguacate, sobre todo triturado, hai que botarlle un cítrico. Hasta aí. Aí. Sí. Por que? Polo tema da oxidación. Vale, se non lle botamos o cítrico, oxida. Entonces, en este caso, eleximos laranja para que non sexa, por exemplo, a lima ou o limón, que ten un sabor moito máis forte e que taparía o resto dos sabores. Vale. Entonces, trituramos ben e o que lle falta por engadir é o azúcar. De acordo? Entonces, ao final de todo, primeiro deixamos que traballe ben, que quede unha crema ben finiña, e depois é cando lle engadimos azucre e menta, de acordo? Se precisa unha gotiña de agua porque quedou demasiado lixeiro, ou un pouquinho máis de zumo. Botamos un pouquinho máis de zumo, parece que, para que traballe un pouco a gusto, poder botar incluso por aí, coa máquina traballando, hasta aí. Vale, perfecto. Duas culleres de azucre. Eso. Una e dúas. E por último, esas folliñas de menta que temos aquí. Poder llevar botar? Todas. Sí, pode. Mais ou menos tres ou catro folliñas de menta. Sí. Son as que son, verdad? Sí. Viña máis de preve. Sempre é mellor neste sentido ir engadindo o zumo según xo vaya pedindo, vale? Porque senón pode nos quedar demasiado aguado. E a idea deste batido é que quede ben cremoso, de acordo? Xa prácticamente, cando vemos que o vaso traballa ou sin dificultad, está listo, de acordo? Un batido aparte energético, refrescante. Ten boa pinta, E aparte, o máis curioso é, pois, o que falábamos un pouquinho antes, non? O tema de probar o aguacate doce, non? Ese punto do azúcar que non é o máis normal. E esta parte que finiño queda con ese cor e ainda por riba, pois a menta, o que fai é deixar ese graniño refrescante que lle queda de maravilla. Sí, a parte do azúcar, bueno, non sei, porque o aguacate ten así un sabor un pouco insípido. Así, sí, non ten, ten moita textura, pero non ten demasiado sabor. Non ten demasiado sabor. Ben, sabedes... Ten corpo, non sei. Sí, é cremosiño. Sí. Así, de feito, esa é a textura. Por eso tampouco quería pasarme demasiado co zume na primeira instancia, de acordo? Pois aí o temos, deixámolo por aquí. Vale, vamos a preparar a nosa pseudo hamburguesa de hoxe e aproveitamos para probarlo no remate do programa. Parece-te? Moi ben.